O que parecía que ía ser un pleno municipal tranquilo acabou converténdose nun tenso debate. Un dos momentos máis álxidos da sesión produciuse pola moción do Partido Popular sobre a reforma integral da antiga casa consistorial. Os populares denunciaron o deterioro e o abandono do edificio emblemático e insistiron en que hai un risco real de derrube. Necesita soluciones y las necesita ya, porque su estado de deterioro y abandono es tal que ni tan siquiera se puede acceder a la planta superior del mismo. Y ello, señores y señoras concejalas del Gobierno, es debido a la dejadez y a la pasividad de este Gobierno municipal, que con su actitud negligente ha dejado que la maravilla que es la casa consistorial haya caído en el más absoluto abandono. Ante estas declaracións, o goberno municipal tachou os populares de intentar alarmar a cidadanía cun suposto risco de derrube inexistente. Vostede confunde que unha planta non este utilizado con que haxa risco de derrube. E o di tan alegremente. E di, vamos aos informes e imos a solicitar un informe aos servicios técnicos. O que eu lle pregunto: sabe onde están os servizos técnicos desta casa, señora Pardo? Sabe onde están os enxeñeiros, os arquitectos, todo o persoal de servizos técnicos? Sabe onde está ubicado, señora Pardo? Na planta baixa da casa consistorial. Pero esta non foi a única moción do PP que a Corporación Municipal acabou rexeitando. O BNG e o Partido Socialista votaron tamén en contra da proposta dos populares de implantar o voto telemático para os plenos nos casos de embarazo, baixas por maternidade ou paternidade ou enfermidade grave. O que facemos é volverlle a tender a man, volverlle a tender a man e chegar a un acordo. E eu ofrézolle unha redacción alternativa da proposta de acordo: Solicitar informes para ver a viabilidade técnica e xurídica e analizar os custes de implementación do voto telemático e solicitar ao Goberno de Estado que modifique a Lei de Bases de Réxime Local para deste xeito non ter ningún problema na interpretación do voto telemático. Hay algo que sinceramente me entristece profundamente y es que ustedes anuncien su voto en contra de esta moción, de todo injustificable. Esta moción es una muestra de una voluntad política de implantación de voto político y realmente, si algo han dejado claro hoy aquí, es su doble moral en esta materia. Y es que si la propuesta proviene de estas filas, si la propuesta proviene del Partido Popular, entonces nos encontramos con un muro infranqueable. Pero tengan ustedes en cuenta, señoras y señores del PSOE y del BNG, que este muro que hoy han levantado aquí no lo es al Partido Popular. Es un muro a la conciliación y a la igualdad. A única proposta dos populares que foi aprobada pola Corporación Municipal foi a moción presentada por urxencia en apoio ás forzas de seguridade despregadas en Cataluña. Iso sí, esta moción provocou por primeira vez neste mandato o voto dividido do goberno municipal. O Partido Socialista votou a favor e o Bloque Nacionalista Galego en contra.